agora, cando son case a 1:00 da tarde, imos saudar xa o noso querido Héctor, como estás? Un placer, como sempre. Bueno, que ben, de que nos ves a falar hoxe? Hoxe, co que traigo por aquí, imos falar... Algo me dixeron da dor, no, do umbral da dor. Sí, imos falar da dor, porque sí, e tamén do umbral da dor, porque sí que é certo que ás veces parece algo doe, non doe, pero non todo o mundo sente a dor do mesmo xeito. Hai dores crónicas, hai dores puntuais, e tamén hai xente que, por exemplo, vai facer unha analítica ao centro de saúde, non lle doeu nada, e xente que lle doe moitísimo. Como podemos entender esa dor ou ese umbral? Que para eso creo que nos traes ese cráneo aí. Claro, imos falar das diferentes tipos de dores tamén, porque claro, podenos doer moitas cousas, pode doer a espalda, doer a cabeza, as temidas migrañas ou incluso os cólicos tamén, que tamén son unha dor, incluso tamén dores como a neuralgia do trixémino, que son dores terribles, e por eso traemos un pouquiño tamén de fármacos para mitigar esa dor. Ese umbral do dor vai depender de moitos factores, por exemplo, incluso das vivencias propias, de que nos asustaran. Por exemplo, ás veces hai mulleres que cando van dar a luz levan 9 meses escoitando vai te dor moitísimo, vais ter moita dor. E onde surden esas dores na cabeza, digamos, para entendelo? Pois mira, por exemplo, cando falamos de dor de cabeza podemos falar desas migrañas, que sería un problema xa crónico de dor, na que determinados factores poden desencadenar esa dor. Ás veces simplemente o estrés, ás veces, por exemplo, os cadmios atmosféricos, pasamos de sol, pasamos a chuvia, chega unha borrasca e pode desencadenar unha migraña. Vai depender un pouco de cada persoa. E logo tamén temos a típica dor de cabeza, que simplemente é tensional, a cefalea tensional, porque estamos cun proceso nervioso, por exemplo, entón tensionanse os músculos da cabeza, entón temos esa cefalea tensional. Hai moitos factores que poden desencadenar esa dor de cabeza ou esa migraña, xa sea algo crónico. E logo era interesante o que dicías, non, de que cada persoa ten o seu concepto de dor, non? Claro, realmente nós non podemos medir a dor, non? Realmente teño unha persoa, por exemplo, na consulta que di que ten dor, entón, claro, canto dor tes, non? Entón temos moitas veces unha escala que se chama a escala visual analóxica para ver un pouquiño canto dor temos, e sabemos decir de 0 a 10 canto che doe, non? Para poñerlle un pouquiño de cifra a esa dor e ver se realmente o que estamos fármaco que estamos dando baixa esa dor ou non. E, por exemplo, como facedes cos nenos? É dicir, que os nenos, claro, é difícil saber como lles doe, en que grado de intensidade. Claro, é moi difícil, entón hai o que utilizamos nesa escala visual analóxica que che comentaba, poñemos unha escala con cariñas, entón vemos un pouco unha cara feliz, unha cara triste. Creo que podemos velo, non? Aquí está, perfecto. Esta sería esta escala de intensidade da dor, que, por exemplo, eu teño un paciente e me di, ten moitísima dor. Claro, non vou escribir na historia clínica, ten moitísima dor, non? Entón preguntolle, e canto? Se 10 é o dor máis insoportable e 0 sería a ausencia total de dor, en que número estás, máis ou menos? Entón me di, pois un 6, un 8, poño yo calmante, digo, e agora como estás? Estás nun 5, estás nun 4, segues no 8, e no caso dos nenos, sustituímos estes números por cariñas, unha cara feliz, unha cara triste, unha cara intermedia entre feliz e triste, e o neno pois vai nos dicindo con que cara se identifica máis. E así podedes, bueno, dixeches unha palabra clave, o de calmante, non? Claro. Aquí dixeches que hoxe nos traes, bueno, pois algúns deses remedios para mitigar a dor. Por exemplo, estou vendo isto, que é? Pois este é o máximo calmante que temos neste momento, que é o fentanilo. Fentanilo, pero isto non é unha cousa, isto non é engancha, droga, estuve vendo nesas imaxes de xente por Estados Unidos, como a Breaking Bad un pouco. Claro, nesas imaxes terribles que estamos vendo en Estados Unidos, que afortunadamente de momento aquí non as estamos tendo, porque sí que ali está o fentanilo, que sería o propio fármaco fentanilo, que aquí empregamos nos hospitais, e ali tamén o problema é que saltou o mercado ilegal, a rede ilegal, entón sí que fabrícase de xeito ilegal e véndese na rúa como droga, basicamente. Pero realmente o que é un fármaco que nos empregamos nos hospitais todos os días, en determinados casos, para persoas que sofren, por exemplo, un accidente de tráfico. Se chega ao 0,61, ti tiveches un accidente de tráfico, rompiche, por exemplo, as dúas pernas, vaiche poñer un pouquiño de fentanilo para calmar esa dor, porque con unha dor tan grande... É un calmante potentísimo. Potentísimo. É ata 100 veces máis potente que a morfina. Entón, claro, é algo que se emprega en casos extremos, por exemplo, en oncoloxía tamén, en casos extremos onde xa se che dou un paracetamol é como darche un vaso de auga. Entón, realmente non che vai facer nada, non podes vivir con esa dor que tes tan grande, entón, de xeito puntual, ímolo poñer.
isto, haberá que aclarar que isto a xente non pode ir á farmacia e mercalo, non? Pregunto, non sei. Non, claro que non. De feito, o fentanilo que pode estar en ampola, pode estar tamén en pastilla, como esta que temos aquí, ou en parches tamén, que se pegan directamente na pel e vais absorbendo E ten esa que ir sempre dosis. con receita médica, entendo. Moi controlado, moi vixiado, se realmente isto non é Porque algo... pode crear adicción. Pode crear adicción, sí que é certo que sí, que por eso que cando realmente se dá este fentanilo en casos moi controlados, moi vixiados, e non se dá a lixeira. Ti chegas cun dor de xeonllo e non che van dar fentanilo, non? Van che dar outra cousa, algo gradual. E isto que é? Pois isto mandaronmo dende Estados Unidos, porque o que, claro, como teñen ese problema de uso lúdico recreativo do fentanilo, que se vende de xeito ilegal nas rúas, pois claro, teñen moitos casos de sobredosis de fentanilo, eses casos que vemos pola rúa de xente incluso que perde a vida, porque o ser un fármaco tan potente causa incluso depresión respiratoria. Se te pasas coa dosis, deixas de respirar. Entón, claro, para evitar ese tipo de casos, temos estes kits de naloxona que o teñen por ali. A naloxona é o antídoto do fentanilo. Isto se administra vía intranasal, simplemente apretar, e xa sai a dosis, e vía intranasal absorberíase esa naloxona para que, ao momento, revirte ese efecto do fentanilo. Bueno, e trouxeches aquí ves ibuprofeno, paracetamol, isto encántame, porque mira que o preguntei veces na farmacia, pero a mí aínda non me queda claro para que o ibuprofeno e para que o paracetamol. Que este sí o temos na casa, este non, pero este sí o temos na casa, penso que todos, o paracetamol e ibuprofeno. E moitas veces a xente pasalle eso, ten dor de cabeza, ten unha dor dun cóbado, e que tomo, non? Bueno, ás veces incluso a xente di, o primeiro que atope é o que tomo. Realmente temos que facer un bo uso porque son diferentes. O paracetamol vai moi ben para baixar a febre. Cando temos febre, tomamos paracetamol, non ibuprofeno, tomamos o paracetamol. E para determinadas dores tamén pode ir moi ben. Por exemplo, temos esa dor de cabeza que non nos atopamos ben, aí vai ir moi ben ese paracetamol. O ibuprofeno vai moi ben para a dor. Para a dor, por exemplo, unha dor muscular. Para unha dor concreta. Unha contractura. Eu levei un golpe neste cóbado, estáme doendo. Ibuprofeno. Eu doume unha muela. Ibuprofeno. Doeme, por exemplo, aquí unha contractura que teño porque estiven xogando pádel toda a tarde e agora de repente... E se hai fiebre? E se hai febre, imos ao paracetamol, porque o mellor fármaco que temos para a fiebre é sempre o paracetamol. E logo o ibuprofeno ímolos deixar para ese tipo de dores óseas, musculares, cando tomamos ese ibuprofeno. E combinalos? É dicir, tómome, como tome de todo, me acuela, pero tamén me atopo mal, teño tal, o sea, tomar dous a vez? Unho detrás de outro, ou combinalos, non. Son fármacos que, ainda que son fármacos, non é como tomar caramelos. Temos que ter moito cuidado, témolos na casa, estamos habituados a telos e a tomalos, pero son medicamentos. Entón, temos que tomalos dun xeito responsable, tomamos un ou tomamos o outro. Temos, ademais, que esperar unhas horas entre un e outro. Isto non é dicir, tomei un, non me fai nada e a media hora xa tomo outro, non, temos que esperar, hai que darlle tempo para que realmente faga efecto. Pois, Héctor, creo que temos unha chamada para ti dun espectador, dunha espectadora, que seguro que lle entrou algunha dúbida, ou escoitarte e queres solventala. Que tal? Moi bons días. Hola, bo día, que tal? Quen chama? Nada, tiña dúas dúbidas moi sinxelas. A verdade que tiña ganas de falar con Héctor, que a verdade é que se explica moi ben. Moitas grazas. A primeira é, coméntoche, levo un par de días que doeme a gorxa, teño tos e tal. Nada, quería saber que me ven mellor, se tomar paracetamol, tomar ibuprofeno, porque a verdade é que encontrome bastante mal, isto non mellora. Claro, se é realmente esa malestar xeral, que incluso pode ser que dentro duns días incluso empeces con febre, ou non, pode ser un proceso catarral que estás iniciando con este cambio de tempo, pode ser algo así. Eu o que che recomendaría sería tomar un paracetamol. É algo suave, que ademais o problema do ibuprofeno moitas veces é que realmente vai nos afectar a mucosa gástrica, é máis gastroerosivo, é máis forte, entón, como tampouco é unha dor de gorxa, pero que tampouco é algo que non podes camiñar, por exemplo, por unha dor de xeonllo, eu iríame ao paracetamol, tomaría un, a ver que tal. Empezaría pola dosis de 500, de medio gramo, porque ás veces tendemos ir a dosis máis grande que temos na casa. Eu empezaría por unha dosis baixa e logo, se o precisas, ir subindo, pero sempre empezar por unha dosis máis baixa. Bueno, como é o teu nome, perdona? O meu nome é Pedro. Pedro, creo que tiñas outra dúbida, non? Exactamente. É sobre o ibuprofeno, porque
Claro, eu antes tomaba as pastillas de 600 e agora eu só encontro de 400. Que fago? Tomo unha pastilla media ou que fago? Para facer a trampa e completar a dosis de 600. Sí que é certo que agora o ibuprofeno de 600 únicamente se vende con receta, entón realmente non cho van vender probablemente, e por eso están che vendendo o de 400. Eu recomendo sempre empezar sempre pola dosis máis baixa, que é o que che decía antes. Entón, eu tomaría o de 400, non faría trampa de tomar 1,5 para chegar a esa dosis de 600, senón que moi probablemente será suficiente ese de 400. No caso de que non o sexa, falaría co médico para conseguir a receita do de 600. Logo, no tema do ibuprofeno, tes algo que podes facer, é buscar ibuprofeno que leva, por exemplo, este que temos aquí, é ibuprofeno con arginina. Ese realmente é un engadido que leva, que non o fai máis potente, o que sí que fai é que faga un feito un pouquiño antes, absórbese un pouquiño antes o fármaco, non o fai máis potente, pero sí che corta a dor un pouquiño antes, porque digamos que o acelera o efecto, non? Entón sí que, se o tomas de 400 e con este acelerante, por así decirlo, pois é moi probable que sexa suficiente. Pois todo resolto, así da gusto, verdade? Bueno, pois que te recuperes, Moitas Pedro. grazas. Que rematen aí esas dores e moitas grazas por chamar ao termómetro. Bueno, xa colgou. Bueno, Héctor, que moitas grazas por aclararnos todas estas Nada, dúbidas. porque sí que moitas veces temos os fármacos na casa, pero cal tomo, non? Bueno, pois así xa, de un poquinho de xeito máis responsable, escollemos o fármaco de axeitado. Sabiches que a dúbida de todos. Héctor, moitas grazas. Bo fin Un placer, de semana. como sempre.